Manuel Baltar planteó como objetivos de este primer cumio provincial que la Diputación informe y al mismo tiempo escuche a los alcaldes y alcaldesas de la provincia en asuntos de interés común, cuestiones que superen el ámbito supramunicipal. Eu a vexo con unha doble filosofía ou con unha doble papel. Primeiro, asistencia e cooperación aos concellos, eso está fora de toda dúbida, e despois defender unha visión integral de provincia. Eu sempre digo que a provincia non é solo unha circunscripción electoral. Baltar recordó las 77 medidas incluidas dentro del Plan 15-19, 26 de ellas enfocadas a los concellos y su gestión. En todas ellas se establece un mes e ano de posta en marcha para que calquer cidadán e calquer xestor político da provincia pois poida comprobar si é realidade ou non, que é un exercicio político, como todos poden compartir, certamente arriscado, empezar unha legislatura, decir o que se vai facer e cando, pero que tamén opera ese compromiso como unha autoexixencia que en política é fundamental. El presidente anunció un incremento en los presupuestos de 2016, en los que habrá dos partidas destinadas a la puesta en marcha de un plan de axuda a empregabilidade y un plan da mocidade activa.